A confraría de Rianxo non descarta chegar a un contencioso para solucionar a situación na que se atopa tras ser sancionada con 400 euros por ter na lonxa unha pequena partida de viva albo de talla inferior á regulamentaria. O problema é que agora negan a posibilidade de solicitar subvencións durante dous anos. Unha multa imposta a confraría de Rianxo tras ser incautados varios kilos de bivalvo de talla inferior á regulamentaria impide agora ao opósito solicitar asudas para visilancias e asistencia técnica, reseneracións e proxetos con fondos FED durante dous anos. Ante esta situación, as arcas do opósito resíntense, de tal maneira que o próximo mes podería obligálos a reducir persoal. A situación non ten visos de se resolver logo de manter o LUNS unha entrevista na Consellería. A nivel da cofradía de Rianxo, que estamos eh, da reunión que tuvamos ante a consellería, eh, en principio o tema desto de, de, de vigilancia e asistencia técnica, eso vai, non vai ir arriba, eh, está denegado xa de por sí, eh, nós polo que estuamos vendo, aí eh, nos callo ano que ven. Eh, se si nos callo ano que ven, aquí vai, que toma, vai haber que tomar medidas moi serias, a hora de personal, incluso, da cofradía, é eh, o problema que eh, tamén nos afeta a tema de regeneracións, a tema de, de todos os proxectos posibles que veñan por fondos FAN. Está, non nos podemos acollar a ningún tipo de subvención. Así que as regeneracións eh, deste ano quedarán no aire ou miraránse con fondos propios, se si pode ser porque a nivel de, de vigilancia e técnica técnica, a vigilancia eh, A noso entender ten que seguir igual polo tema do furtivismo que, tamo, que estamos tendo a día de hoxe, non podemos desprendernos de ningún vigilante, porque senón o que perjudicaría era as mulleres. E, así está o tema aquí. E, por unha simple sanción de 400 euros que nos saque 94 e que nos eh, acondicione un pouco o tema de regeneración á cofadía, eu penso que é inxusto a sanción. Ante este veto, o patro maior de Rianxo afirma que se trata dunha sanción desproporcionada. E logo de por alegacións, afirman que están a valorar realizar a denuncia oportuna. Non se si fai falta a che a denunciar, a denunciar este tema, vamos a intentar a denunciarlo. Iso temo lo claro. O que non vamos a permitir é que por eh, unha desproporción como é esta sanción, que nos acondicione o que é os nosos proxectos que teñamos para recuperar zonas, para tema de vigilancia, para todo. Cando nós somos unha cofradía que colaboramos en todo, sempre colaboramos con a Administración en todo canto puxamos en temas de libre marisqueo en todo, e nunca nos opuxamos a nada. Pero, bueno, chegado ao punto, é eh, o que non vou é deixar que os meus socios paguen por, eh, por unha injusticia como esta. Esta situación que podería afectar a calqueira a confraría, segundo apuntaba Miguel Ángel Iglesias, deixa os suspensas de confiar nunha boa actuación dos Gardacostas. O que non pode ser é que unha confraría este estea nas mans dunha persoa que pode ser un Gardacostas, e se unha persoa garda, un Gardacostas, ou jefe de base incluso, e, ten a tomada cunha confraría, esa confraría pode estar claro pode estar claro porque pode ter unha sanción mínima en calquer momento, porque ainda clasificando a ameixa, sempre vai haber marisco de talla reglamentaria, iso está claro, porque sabemos de todos de sobra que a ameixa non toda é igual, e sempre hai un porcentaje moi mínimo que vai pasar para diante, así como hai a ameixa que desperdicia, que vai de volta ao mar, que dá a talla, por ser estreita. Eh, eso estamos nas más dunha persona, e eh, iso que non pode ser. Aquí hai que cambiar o sistema, eh, que o, a cofradía non pode ser eh, o culpable de que unha persona meta marisco ou non nunha lonja, eh, sea de tamaño, maduro ou sea de outra forma. Hai que cambiar as, a, o que é o, o baremo a hora de sancionar a unha cofradía. Ante esta situación en Rianxo, chegarán ata as últimas consecuencias e de ser necesario recurrirán á justiza.